vou facer como a Unamuno. Como decíamos ayer, é dicir, corto ca polémica, porque eu viña aquí falar de amor, de soidade, de liberdade, e xusto hoxe, un pouco a conto, porque este meu TikTok é un pensamento vivo, non? Son eu pensando en vivo e contando contos que vou aí. Pensaba que dicir as cousas incorrectas require da soidade. Da soidade nese sentido de harén, de isolarte, atoparte ca túa conciencia, romper coa necesidade de validación, mais non estar soa. Ao contrario que pasa na sociedade líquida, que o que digo eu sempre, que por riba, está todo petado de xente e todo o mundo fai moitas cousas, e debaixo existe esa soidade en masa, non? Esa soidade colectiva. Pois cando ti te isolas e fas todo este proceso, mira, podémolo contar desde Arendt, podémolo contar desde Jung, non? Ese integrar a sombra. E é un tema que todos os filósofos nalgún momento falaron. Cando ti fas ese proceso, que tamén inclúe romper co medo á liberdade, igual na superficie parece que estás soa, precisamente non estás na masa, pero se na superficie non estás na masa, no fondo tampouco. E falar como eu falei estes días, se alguén me sigue en Twitter, require desa soidade na que non estás soa. Poder dicir o incorrecto sabendo que te exclúen, eu levo anos así, por algo estou excluída, non? E sabendo que te van rexeitar e que ao mellor persoas próximas a ti te van negar, cousas deste tipo, non vas estar incluída, e ao aceptar iso, quedan persoas que che queren ben de verdade, que te queren enteira. E aí podeste permitir falar, como eu falo, precisamente por non estar soa. Porque non estás buscando ese like masivo e inmediato. Unha persoa como a min sábese querida e aceptada por unhas poucas persoas, é libre de falar, porque esas persoas víronte o suficiente para quererte, aceptarte, recoñecerte como és, e ti sabes iso con certeza, logo non tes medo á soidade. E ese é ese punto de liberdade. A soidade hoxe, cando se fala dela, nesa retórica estética, nesa maneira superficial, véndese, a persoa véndeo como se fose un valor. Pero busca a validación desa soidade. Esa soidade ten que estar na masa, dicíndose soa, autónoma, non preciso de ninguén, e que lle aplauda a masa. E cando eu empecé así máis nas redes, non, a opinar, lembro, este era do BNG, vai nas filas do BNG, tuiteaba e facía moita risa de que eu estaba soa. Eu naquel momento tiña unha depresión bastante grande, porque este proceso, sí, de aceptar, eu houbo amizades, persoas que quería ben de verdad, que renegaron de coñecerme mesmo. E foi moi doloroso. Eu acepteino, pero foi doloroso. E é certo que naquel momento tiña a conexión ca soidade era dura, non? Porque non era tanto a conexión ca soidade, senón co rexeitamento desas persoas, ca exclusión de círculos que naquel momento eran importantes para min. E este tipo facía risa diso, non? De que, claro, está soa porque é así e tal. Un pouco bullies aí no Twitter. Pero, se ti
non buscas esa validación, non? Ese ataque está feito precisamente para tocar un medo teu, que é ese medo á soidade, sí? Ese medo ao abandono e ao rexeitamento. Pero eu xa estaba convivindo con ese medo. E esta é a idea. Colócate co teu medo e sosténo aí. Mas eu non estaba soa, porque había unhas poucas persoas que estaban para min, con todo isto. É un proceso durísimo, xa me gustaría a min saber explicar como se fai, porque é que é un proceso de resistencia, non? Esa pintada das paredes de existo porque resisto, é un proceso de resistir para existir. É esa non depender de ninguén, en canto ao like inmediato, en canto á validación. Non é fácil, que é duro, pero recoñecendo que ti si dependes, porque ti és humana e dependes de ter unha rede afectiva, pero que sexa de verdade, que non sexa do like, na que non haxa participación visible, senón pertenza real. Aí sí. Ese vender a nosa soidade como capital simbólico, un valor simbólico, non? Que é pura estética e tamén creas unha identidade superficial na que o feito de que ti estás soa é un valor, é unha lousa moi grande para as persoas, eu creo. Eu creo que é unha lousa moi grande. É máis fácil, ao final, é máis fácil estar excluída e non ter quen veña contigo o domingo dar unha volta ao monte e marchar ti para o Magosto soa, porque ali xa hai xente, esa soidade máis visible, da que se poden rir, se queren, é máis soportable ca facer parte dunha masa onde o que che falta é a pertenza real, onde non hai tecido afectivo que sexa sólido.